O gran hospital que faltaba en Galicia, un hospital cun doble de superficie que o hospital actual e un hospital que suporá que o 55% das súas habitacións sean individuais e que levará máis de 2.400 plazas de aparcamento. Ese hospital era necesario na cidade da Coruña e a Coruña vai a ter xa solo axeitado abastecementos, saneamentos e accesos para que o Servicio Galego de Saúde poda adxudicar o hospital nos próximos, insisto, meses. Tamén é moi importante desbloquear a licencia do primeiro edificio e iso, por lo que me dice a alcaldesa, se vai a desbloquear antes do 15 para poder empezar as obras. Sería, por tanto, o inicio do Hospital Novo da Coruña no mes de xaneiro deste ano, co primeiro edificio, e así sucesivamente para finalizar a totalidade dos 431 millóns de euros que costa o hospital en este ano, ano 21, no presuposto da Comunidade Autónoma xa están os primeiros 19 millóns de euros deste macrohospital. Vamos a chegar a 225.000 metros cuadrados de superficie hospitalaria, máis do doble da que temos actualmente. Un 55% das habitacións individuais e 2.600 plazas de aparcamento ordenado é realmente unhas cifras que falan por sí solas da importancia do mesmo.